elixiron Lugo para estudar na universidade. Veñen de América, África e do resto de Europa. O Campus Terra recibe alumnos do Brasil. Me encanta o Hospital Rufi Codina, as prácticas, a maneira de ensinar. Estou gostando muito das classes, dos professores, investigação também. De Bolívia. A universidade me planteou o intercâmbio e planteou a solicitude e tudo saiu bem e aqui estou. Tunísia. Essa zona é muito tranquila. Quero ir à Espanha desde niño, niña, sim. Sí. E é uma oportunidade de vir aqui com Erasmus. É uma faculdade a um grande nome, é mais popular. É uma nova experiência. Ou de Itália. Eu poderia escolher e ir entre Madrid e Santiago. E eu escolhi Santiago. Tiveram uma cerimônia de benvida na Casa do Saber. Nos últimos anos está incrementando pouquinho a pouquinho o número de estudantes de mobilidade internacional que estamos a recibir. Está funcionando moi ben a impresión que levan esos estudantes internacionais da súa estadía en Lugo e o boca a boca nos está axudando a que cada ano pues veñan uns poucos máis. Tamén os recibiron no Concello e a Deputación, que colaboran estreitamente coa Universidade. O plan de choque trata de precisamente de revitalizar o campus, incrementando e incentivando a súa matrícula, a sus becarios e traballos de investigación. Esta visita que temos agora por unha temporada aquí con tantos estudiantes universitarios estranxeiros que ano a ano vai incrementando, demostra que estánse facendo as cousas correctamente. Para Lugo é moi importante a presenza destes estudantes estranxeiros na cidade. Nos enriquece a nivel de campus porque que haxa 200 estudiantes de cada semestre que escollan Lugo para compartir unhos meses ou para pasar unhos meses da súa vida e da súa formación, para nós evidentemente pois é moi especial e demostra que Lugo está no mapa internacional. Eles son felices entre nós. O clima é moi diferente que estou acostumado, mas me gusta a historia, a fundação da cidade. Estou encantado com as pessoas também, foi muito bem recebido. Vivo na residência do campus e a gente é muito amigável. Desde o momento que cheguei, estavam dando-me a bem-vinda e me invitaram a cocinar o mesmo dia, me invitaram já a algum viaje e tudo muito cálido, muito amigável. A cidade me gusta, é muito tranquila, muito grande, me gusta. A universidade también es más grande de la mi universidad. La verdad es un hospital muy tranquila, pero hay fiestas también. Este cuatrimestre son casi 200 estudiantes de 8 nacionalidades diferentes.